E así é como o gato Flavio se converteu no axudante oficial dos reis. E colorín colorado, este conto está rematado. Vaites, encantoume. Eu non esperaba que fosen os morcegos os que bebesen o zume. Ai, eu que pensaba que fora o rinoceronte. Flavio foi moi valente. Ata. Queredes que vos lea outro conto? Que vos parece un conto sobre unha extraña cidade somerxida? ¡Qué emocionante! A saber que aventuras vivirán esta vez os protagonistas. A min encantaríame vivir as miñas propias aventuras, como nos contos. É verdade, a min tamén. Tupa, como se fai para vivir un conto? Os contos ás veces son inventados e outras veces son historias ou lendas. Non é fácil converterse no protagonista dun conto, pero eu coñezo unha maneira. Cal? Imaxinando. Así poderedes vivir todo tipo de aventuras. Imaxinando. Deixade que vos lo explique. Podes crear unha historia, un relato, unha aventura. Utiliza o instrumento da túa imaginación. Podes voar como vento, ir máis rápido ou máis lento. Pon a mente en movimento, usa a imaginación. Viaxarás a outro mundo do espazo profundo. A vosa nave a terra para outra misión. Un capitán, astronauta, navegante, pirata, un piloto galáctico e un explorador. Podes crear unha historia, un relato, unha aventura. Utiliza o instrumento da túa imaginación. Viaxarás a outro mundo do espazo profundo. A vosa nave a terra para outra misión. Máis aventuras, perigos, como se fose un libro que inventou a túa imaginación. Vaites, é tardísimo. Chego tarde ao Encontro Internacional de Belezas Subterráneas. Vexo vos á cea, nenos. Os contos de Tupa estaban ben, pero agora xa temos o segredo. Poderemos vivir as nosas propias aventuras. E sen o molesto límite de páxinas. Aventura total! Aventura total! Inténteo de novo, Linda. Aquí Patín 03. Comandante Rafa, recíbeme, cambio. Aquí, comandante Rafa. Perdín o localizador. Necesito axuda. Repito, necesito axuda. Cambio. Fálalle o capitán. Déame as súas últimas coordenadas. Vou buscalo. Cambio. Creo que estou a 3 kilómetros ao oeste da estación meteorolóxica. Cambio. 10-4. Vou cara alá. Cambio e curto. Manteña o motor acendido e estea preparada para a engalaxe. Sabía que non o debía deixar ir só. Comandante Rafa, ten que vir comigo. Isto non é seguro. Capitán, os datos que recollín son maravillosos. Poden cambialo todo. Iso agora non importa. Se non saímos daqui, non servirá de nada. ¡Un Ninax! Se nos ve, estamos perdidos. Tranquilo, sairemos desta. Linda, temos problemas aquí abaixo. Ven buscarnos. Repito, ven buscarnos. Cambio. Non entendo o que dicides. Manda de situación. Cambio. É inútil. Coa tormenta as comunicacións fallan. Detectounos. Podes correr. Sí, creo que sí. Pois corre. Criades que ia quedar sen o meu
puntual como sempre. Deixo, non temos tempo. Todos eses datos. Era todo o que necesitábamos. Haberá outros planetas. Terminaremos a investigación. Prométocho. Veña, non temos tempo. Rapaces, temos que marchar xa. Asegúrovos que non quereremos ver esa digestión. Que estades facendo? O noso propio conto. Coa nosa imaginación. É sen límite de páxinas. Linda, cuidado con ese asteroide. Capitán, detecto unha forma de vida na bodega. É imposible. A bodega de carga non ten soporte vital. Terei que ir investigar. Ten cuidado, capitán. Por certo, rapaces, a que non sabedes quen gañou o concurso de belezas subterráneas? Contigo.